Mesmas reivindicacións, pero distinto escenario ao do luns. Este martes, os máis de 200 traballadores de Montoto desplazáronse ata Santiago para volver protestar ante a actitude da banca. Pasaban poucos minutos das 10 da mañá cando dos grupos de manifestantes comenzaron a entrar, un no Banco Santander e outro en Caixa Galicia, ambas entidades ubicadas na Praza de Galicia a escasos 150 metros de distancia. Os berros foron os mesmos que os do luns. Moi distinta a actitude dos bancos. Sen Lailín se amosaron comprensibles con manifestantes, o martes en Santiago mesmo impediron a entrada dos medios de comunicación. Os empregados do Banco Santander tamén proferiron insultos contra os protestantes. O personal do Banco Santander, houbo xente que se encontrou indisposta, non os deixaron ir ao servicio, insultáronos, mandándonos a tomar polo cu, que éramos uns impresentables e uns sinvergüenzas. Houbo xente que se encontrou mal, polo tanto, tuvo que salir fora na cafetería a ir ao servicio. Se nós portámonos educadamente, pero que eles que están empeñados en que non era un baño público, que non era para o público, que eles non tiñan un baño público, e teníamos que ir a unha cafetería.